Boa tarde a todos e todas. Imos dar comezo ao acto de clausura da 30ª Semana Galega de Filosofía. En primeiro lugar, vai tomar a palabra Monse Braga do Trigo, da Aula Castelao, para dar lectura das conclusións desta semana. Boas noites. Pretendíamos buscar espazos, abrir fendas ao presente polas que puidese bulir a transformación, o cambio. Por iso, nesta 30ª Semana Galega de Filosofía, eleximos como temática a memoria. En efecto, buscamos na memoria un medio para crear espazos abertos, memoria para ter ferramentas aceitadas con que construir lugares novos, mapas alternativos á situación económica, política e vital actual. Memoria tamén como recurso para pensar o presente e o futuro. Para conseguir estes objetivos, era preciso denunciar a memoria paralítica, da que nos falaba Xosé Barata Moura este luns, e tamén a manipulación do recordo histórico, humano, psicolóxico, cultural e político. Denunciamos para a esperanza, para a liberación. Lorenzo Fernández Prieto dicíanos o luns que o interesante é a humanidade no medio da masacre. Centrémonos, pois, neses acontecementos de humanidade fronte a calqueira discurso dominante baseado nunha memoria modificada que serve aos intereses neoliberais. Deste xeito, cales son entón eses lugares de apertura, eses espazos liberadores que coidamos ter aberto ao longo desta intensa semana? Concretamente son 4. Pasemos entón a despregalos. Primeiro, surdiu un espazo para o festexo. Sí, na 30ª Semana Galega de Filosofía quisemos festexar o nacemento desta aula. É fundamental valorar e celebrar a supervivencia da Aula Castelao nos tempos en que todos os anteproxectos da nova lei de educación queren silenciar a filosofía nas escolas e na sociedade en xeral. Ramón Regueira explicábanos moi ben como a Aula Castelao constituiu ao longo destes 30 anos un antídoto contra o dito silencio, unha vacina contra a impotencia, a resignación, a amnesia e a indiferenza. Xa que, como Ramón dicía, sen memoria podemos chegar a pensar que o presente é o mellor dos mundos posibles. Outro espazo creado nesta semana foi o propio da denuncia da memoria fragmentada, modificada. Manuel Rivas apuntaba magníficamente a Diana desta cuestión cando sinalaba que a amnesia retrógrada nos conduce ás vacacións morais. Así, a memoria convértese nunha das condicións de posibilidade para a moral. Por iso, denunciemos a memoria manipulada polos intereses dun discurso dominante. O mércores, Manuel Fernández Blanco insistía niso cando aludía a que nos atopamos nun capitalismo bulímico, autodestructivo, aliado da pulsión de morte. Mas a chave disto é que os síntomas do capitalismo son os síntomas dos individuos. Mas para curar os síntomas do discurso dominante, convén clarificar o pasado dos povos. Falamos dunha reinterpretación do pasado histórico posta ao servizo do presente, é dicir, a reinterpretación entendida como apertura, como posibilidade do surdimento, da novidade, para evitar a repetición dos erros. Os xoves pola mañá, Bruno Gropo incidía sobre esta cuestión cando facía referencia ás políticas da memoria de Europa Central, xa que subliñaba o feito de que toda a política da memoria foi sempre a súa vez unha política do esquecemento. As políticas da memoria constitúen un conxunto de decisións, iniciativas, que traen ao recordo uns aspectos e ao esquecemento outros, influindo así na identidade dunha sociedade. Co espazo anterior, co da denuncia, traemos ao presente a posibilidade da praxe transformadora. E xa nos situamos no terceiro espazo, a terceira fisura que
pode facer quebrar os muros do pensamento establecido, que se caracteriza polo impulso transformador. En efecto, é imprescindible dar paso á acción, á provocación do devir da realidade actual. Comecemos entón, como dicía Miren, Etxezarreta, por cambiar a mirada limitada, superficial, que se estende na análise da crise actual. Non é suficiente con afirmar que a crise ven dada polo problema hipotecario, financiero e da débeda. É necesario artellar unha análise histórica. O capitalismo non pode vivir sen crises. É preciso revisar as numerosas crises que xa le batido no seu percorrer na historia. A crise non é un suceso anecdótico, senón estructural. Hai que sair do capitalismo. Manuel Cruz tamén incidiu esta mañá no cambio de mirada, mas desde outro punto de vista, tamén moi enriquecedor. Afirmaba que chegamos a unha profunda incapacidade para proxectar o futuro. A idea de que non hai nada que facer dana o edificio do imaginario colectivo. A menor proposta de cambio caracterízase como radical ou antisistema. Parece que se abandonou calqueira expectativa de cambio e mesmo a posibilidade de pensar en termos de transformación. Actuemos entón, porque, como Manuel salientaba, unha cousa é que determinados sectores sociais non teñan as rendas e outra cousa é que non existan esas rendas ou non estean en más de ninguén. Mudemos, polo tanto, o feito de que hoxe en día nos pareza máis verosímil a fin do mundo que a fin do capitalismo. Porén, para muda, para modificación, para o cambio, é preciso compromiso. E este constitúe o cuarto espazo. A loita contra o tratamento espurio da memoria abre a posibilidade de adquirir o dito compromiso. Así, comprometámonos entón coa nosa lingua, porque, como destacaba Francisco Fernández Rei, aínda se nota na lingua a profunda pegada dos vencedores, e porque a lingua é, sobre todo, a vida que hai nela. Compromiso tamén que adquiriu Aurora Marco na súa loita por facer revivir o papel das mulleres na época do exilio, papel que estivo oculto durante moitos anos. Así, a través do traballo documental de As Silenciadas, trouxonos a posibilidade de acceder a historias de vida de mulleres que estiveron na clandestinidade ou apoiaron o movimento guerrilleiro e que, por defendereno, sufriron a morte, o cárcere, a tortura física e psicolóxica ou o desterro. Compromiso é tamén o proxecto Nomes e Voces.net, que nos presentou polo miúdo nunha conferencia Lorenzo Fernández Prieto. Con el creouse unha rede que, a través da investigación, trata de facilitar o acceso a información sobre a Guerra Civil e a represión franquista en Galicia, incidindo especialmente nas súas víctimas. Compromiso hai na implicación que Paula Godiño ten co asunto da memoria, outorgando un traballo de campo que obtivo resultados de enorme interese. Contábanos Paula que nas aldeas nas que traballou viu un silencio que berraba por causa da memoria reprimida en tantos momentos históricos. Hoxe, xa ao final da 30ª Semana Galega de Filosofía, queremos clausurar realizando un recoñecemento especial á memoria viva e aos que nos fan lembrar, aos que son testemunha do que significa sufrir un réxime totalitario e a represión. Quisera finalizar, pero non sen expresar dous agradecementos no nome de todos os membros da Aula Castelao. En primeiro lugar, agradecemos a todos os anteriores membros organizadores da Aula Castelao todo o traballo feito ata o momento. Dicía Saramago, cito: "O pasado é un inmenso pedregal que a moitos lles gustaría percorrer
como se dunha autoestrada se tratase, mentres outros, pacientemente, van de pedra en pedra e levántanas, porque necesitan saber que hai debaixo delas. Ás veces, saenlles alacráns ou escolopendras, mas non é imposible que, polo menos unha vez, apareza un elefante. Grazas, porque vos fostes o elefante do que fala Saramago, porque vos, levantando esas pedras, fixestes un camiño despesado e amable para todos os que chegamos despois á Aula Castelao. En segundo lugar, quixéramos expresar un enorme agradecemento ao público destes 30 anos. E refírome tamén aos que nos seguides online pues, nestes últimos anos. Porque vos sodes a verdadeira memoria destas 30 semanas galegas de filosofía. Porque sen memoria nada existe. E sen vos, sen a vosa memoria, nos deixaríamos de existir. Remata unha nova cita coa Semana Galega de Filosofía e pese a que hoxe pechamos a súa 30ª edición, penso que segue a verse como un fenómeno pouco habitual, sorprendente e mesmo incomprensível para algúns. Na miña modesta opinión, a importancia deste foro ven marcada pola búsqueda constante de sacar a xente da indiferenza na que habita. Moitas das ideas que ano tras ano se foron plasmando nesta palestra, a moitos e moitas dos que participamos desde case que os seus inicios, nos siguen a parecer que están plenamente vixentes. Fomos moitos e moitas os que aquí aprendimos que sen ter unha visión de conxunto, sen un porqué do que ocorre, só temos no mellor dos casos visións parciais e instrumentais do que nos rodea. Fomos aprendendo que a educación ten que ser transmisora de valores e non funcionar como a xente da sociedade, da sociedade global. Aprendimos a defender a diferenza fronte á uniformidade. Aprendimos a ver como a uniformidade das desigualdades en todos os eidos era un traballo perfectamente planificado polo sistema cruel e corrupto que nos domina. Aprendimos a reflexionar sobre Europa, Europa vendida como mantra, como garantía de estabilidade e prosperidade, pero que na realidade se somete aos mercados, que renuncia ás conquistas de anos e anos de loitas políticas, que afoga as economías e as culturas periféricas, que consagra o retroceso de dereitos, a desigualdade o espolio. Aprendimos aquí a defender a dignidade dun país, Galiza, e dun idioma, o galego. Aquí escoitei unha frase que aínda guía nestes momentos oscuros. Podemos moito máis do que imaginamos. Aprendimos tanto, escoitamos tanto. Neste tempos malos para a memoria, o ensino, a cultura, a filosofía, continuar a ter foros como a este que teñan por bandeira a memoria histórica frente ao esquecemento, o ensino liberador fronte ao domesticador, a filosofía frente á alienación, significa topar enerxía para seguir a loitar por unha Galiza e un mundo mellor. En nome de moita xente que foi marcada polos debates que aquí se deron ao longo de anos, pido vos os que agora levades o timón desta nave que isto non se acabe. Seríamos, sin dúbida, moito máis pobres. As conclusións desta 30ª Semana Galega da Filosofía seguirán a actuar como a fermento que leveda as nosas mentes por moitos anos. En nome do Concello de Pontevedra, o meu maior recoñecemento e felicitación para todos os que conforman a Aula Castelao de Filosofía e para todos e todas os que participaxedes nesta semana. Moitas grazas polo voso traballo. Agora, quería darlle a palabra ao presidente da Aula Castelao de Filosofía, don Carlos Calviño Barreiro. Cando en xuño do curso pasado decidimos elixir o tema de filosofía e memoria, unha das razóns que a fundamentaban era a denuncia da represión franquista. Xa desde un principio pensamos en ofrecer unha homenaxe na clausura ás persoas represaliadas. Sen embargo, tamén xordeu a posibilidade de traer aquí ao profesor José Fontana,
E como xa contactáramos con él, coa finalidade de abrir a Semana de Filosofía Europa e a súa axenda non lle permitiu, acadamos o seu compromiso para un vindeiro congreso. Preguntámoslle, e aceptou vir encantado, a compartir con todos nós esta Semana 30 de Filosofía. Fai uns días recibimos unha mala noticia, un serio problema de saúde e baixo prescripción médica obrigoulle a declinar a nosa invitación. Inmediatamente reconsideramos a idea orixinal, a homenaxe aos represaliados do franquismo e do esquecemento. Esta homenaxe focalizou todos os nosos esforzos. Estas son as razóns polas que hoxe vai a ter lugar, nesta clausura, a nosa homenaxe máis sentida e especial, a máis desexada, feita desde o fondo do corazón. Sen máis, deixamos vos con Valentín García Baena, que moderará este acto. Moitísimas gracias.